Saúdos, como están? O prezo do autobús non subirá este ano, cando menos de momento. Dixo hoxe o concelleiro de Mobilidade que explicou que o goberno local segue pensando en introducir algúns cambios nos bonos sociais do transporte urbano. Para Luís Bello non ten sentido que os xubilados con alto poder adquisitivo poidan desfrutar de ata 750 viaxes anuais de balde. A longa lista de produtos e servizos que se ven encarecidos co comezo de ano non se sumará, alo menos de momento, o transporte urbano. Asegurou no hoxe o concelleiro de Mobilidade que, iso sí, recoñece que non se pode desbotar por completo unha suba dos prezos do autobús, tratándose como se trata dun servizo deficitario. Pero antes dese incremento, Luís Bello explica que o goberno local está buscando outras fórmulas para aumentar os ingresos. Unha delas podería ser a supresión das viaxes gratuitas para os xubilados con rendas altas. Que aquí neste concello calquera xubilado con 65 anos pode ter a gratis 750 viaxes, entonces queremos revisar eso para, si hai algún xubilado que se poda permitir pagar o autobús, porque ten unhas rentas altas, que se pague o autobús. Esos beneficios que imos a ter, revertilos pois en persoas que non teña traballo, familias en paro, cousas así. Son cousas que estamos estudiando, nos vai levar un poquinho de tempo, pero bueno, estamos en ello agora. Luís Bello tamén deu conta hoxe da actualización dos prezos do aparcamento de borde de Salgueiriños. Os turismos seguirán pagando €1,50, pero as tarifas para autocaravanas, microbuses e autobuses soben 50 céntimos. Aínda así, o edil fala de pequeno reaxuste. También se hacen unos reajustes en los aparcaderos de borde de Salgueiriños, en donde queda para turismos en 1,50 todo el día, autocaravanas 3,50, autobuses, microbuses y camiones 5,50 y una tarifa reducida para autobuses de 2,50. Os novos prezos foron aprobados nunha xunta de goberno extraordinaria celebrada o pasado luns. Na reunión tamén se acordou un incremento do 1% nos prezos dos aparcadoiros públicos de Xoán 23 e Belvís. Pois ainda que as festas do Nadal non remataron, moitos xa están pensando na costa de Xaneiro, unha costa que neste 2014 será especialmente empinada. Xa saben que co novo ano suben o recibo da luz, a gasolina, as peaxes das autopistas e previsiblemente a taxa do lixo por mor do incremento do canon de Sogama. Así as cousas, hoxe saímos á rúa para preguntarlles aos composteláns que plans teñen para aforrar, e o certo é que xa non hai moitas ideas. Eu non sei nin como, pero bueno, a ver como se vai facer, porque é verdade, non hai cartos que chegan, porque non hai nada, nin cousa como ela. E ainda cada vez ten subir máis as cousas, eu non sei. Para forrar, o caso que vayan chegando para o fin de mes. Se chegan para o fin de mes é menos mal, pero para forrar, agora se forrase nada, porque... Veremos a ver como vamos a afrontar, porque eu son jubilado e tamén me suben os medicamentos encima, así que xa me contará. Pois non sei, a luz é complicado porque, bueno, aínda que teñas contado o consumo, como suben tantos impostos, pois é difícil baixar a factura. E logo, pois, o transporte, pois tamén é inevitable moitas veces, eu vexo difícil, pero faremos como ata agora, ir tratando de sacar de onde se poida. Creo que bastante, porque xente carto xa non hai, e se ainda por encima e apretan máis o bolsillo, pois que lle parece? Penso que van ter que facer bastantes números, máis aínda. La cuesta de enero fue siempre igual, no es ahora, siempre sube algo, así que hay que aceptarlo, nada más. No veo mucha solución para, afrontarlo simplemente, tampoco hay mucha mucho a lo que renunciar, alguna ropa, algún viaje, algunas extras, algunos caprichos que nos podamos dar y poco más. Pues sí, porque se van juntando muchas cosas. Sube todo, pues yo que sé, aparte de la luz, pues la comida, la gasolina, todo. Y poco a poco, a lo mejor no nos damos cuenta, pero poco a poco van sumando y sí que se nota. Ya lo notamos, porque nuestros sueldos nos subieron desde hace tiempo. Pois falando aínda de cartos, hoxe preguntamos a voceira do Goberno polos orzamentos municipais deste ano. María Pardo non se atreve a dar prazos, pero di que a Comisión de Facenda celebrarase nos próximos días. La van a convocar, yo creo que la semana que viene se celebra la comisión. No te puedo decir el día porque no lo sé, pero sí sé que la comisión será la semana que viene y el presupuesto será pues, en los días hábiles necesarios después de
la comisión. 3 días desde la comisión y bueno, pues esperemos tener presupuesto en los primeros días de este año. Eran declaracións de María Pardo nunha rolda de prensa na que deu conta dos acordos da Xunta de Goberno celebrada esta mañá e da reunión extraordinaria do Executivo do 30 de decembro. Foi nesta última xuntanza na que houbo máis acordos de interese. Ademais da actualización dos prezos dos aparcamentos públicos, na sesión aprobouse a memoria de actividades que se van realizar nos centros socioculturais ao longo deste ano. A Xunta de Goberno tamén lle deu o visto bo ás bases e a convocatoria de subvencións ao comercio de proximidade para a reforma de locais de negocio e implantación de tecnoloxías da información e da comunicación. A convocatoria enmárcase no proxecto Urbana Santiago Norte e conta cun orzamento de 40.000 euros. En canto á memoria de actividades dos centros socioculturais, serán máis de 400 accións distintas cun presuposto de 150.000 euros. Las programaciones de los 42 centros ya están en la página web y en cada centro sociocultural, y serán más de 400 acciones distintas para todos los públicos, y a las que se dedican 26.528 horas de monitorase especializada, con monitores. En esa rolda de prensa, María Pardo fixos acompañar xovían polos concelleiros Luís Bello e Juan de la Fuente, que deron conta das incidencias rexistradas nos últimos días por mor do temporal. Segundo explicaron, as últimas noites non foron tan complicadas como se prevía, aínda que a Brigada de Vías e Obras si tivo que atender moitas chamadas. Pois por parte da Brigada de Vías e Obras, 8 persoas que estuveron traballando, estuveron en alerta continuas desde que acababa o seu turno ás 3 da tarde hasta as 10 da noite, e outra brigada que estuvo desde as 10 da noite hasta as 6 da mañán. Evidentemente, os traballos que se realizaron pois foron moitísimos por parte da propia brigada. Por exemplo, podemos dicir en Figueiras un muro na cova, en Xula Casa, na Igrexa do Carmen traballos tamén de limpieza, varios carteles de obras que estuveron ao longo de moitísimos, creo que foron sobre 16. Imos agora ata Alameda, onde continúa aberta a pista de xeo. Ata as instalacións achegaron xoxe os máis de 30 rapaces que participan nos campamentos de Nadal dos centros socioculturais da cidade, que puideron patinar de balde durante unhas horas. Os nenos recibiron a visita do concelleiro Francisco Noia. Levan varios días desfrutando de moitas actividades nos centros socioculturais de Conxo e Santa Marta, pero ningunha tan divertida como a doxe. Os máis de 30 rapaces que participan no programa municipal Mañás de Nadal puideron patinar de balde na pista de xeo da Alameda, e aínda que non faltaron as caídas, todos recoñeceron pasalo en grande. De Conxo. Bueno, que tal lo estabas pasando? Bien. Muy mal. Y bien. A ver, o mal o ben? Bien. Cantas veces vos caíste? Como 5 o 6. Sí, e ti? Como hai que facer para non caer? A ver. Non sei. Pois ir despacio ou a casa aquí. Bueno, bastante ben, solo que caín varias veces. Sí, porque ibas moi rápido. Sí. Muy bien. Sí? É a primeira vez que ves a pista? E caícheste moitas veces? 6. 6 veces? No sé, pero yo a mí se me da muy bien patinar, pero con las ruedas. Y entonces hice lo mismo, así, en triángulo. Bien. Cantas veces caíches? Unha solo? Sí. Eles desfrutaron patinando e o concelleiro de Centros Socioculturais vendos patinar. Francisco Noia amosouse moi satisfeito ca marcha do programa de conciliación, inda que recoñece que non ten tanta acollida como que se pon en marcha no verán. Perfectamente, a verdade é que os campamentos aos rapaces pasan moi ben, o que si hai que dicir, claro, que non ten a mesma acollida que a que ten no verán. No verán hai que pensar que é un mes completo onde os pais non están de vacacións, e neste caso estamos falando de 10 días, pero que hai festivos polo medio, non? Entón, claro, moitos pais é máis difícil que veñan todos os días e que se apunte tanta xente, non? Entón, sin lugar a dúbidas, funciona mellor en verán, pero bueno, nós temos que ofertar a posibilidade de facelo no Nadal tamén. O concelleiro lembrou que o programa Mañás de Nadal continuará mañá, o martes 7 e o mércores 8. Nestes días, unha das actividades máis salientables é a visita dos paxes reais, que seguen recollendo as cartas dos máis pequenos para Melchor, Gaspar e Baltasar. Por certo que Francisco Noia anda nestes días moi atarefado ultimando os detalles da cabalgata dos Reis Magos do próximo domingo, e di Lagarda que o temporal nos dea unha tregua para poder desfrutar do desfile. Van a nos acompañar os bolechas que van ir nun autobús tamén na cabalgata, e despois tamén estará ese autobús e outras
outros stands, outras, bueno, espazos que vai haber pois, na Praza do Obradoiro, onde os rapaces poderán sacar fotos con eles, haberá un fotocall, bueno, poderán recollelas ali mesmo, farán chaveiros, bueno, cantidad de cousiñas mentras esperan, non? Entón, o resto máis ou menos vai ser similar como outros anos, cos caramelos en gluten, e, bueno, ca banda de cornetas, cos heraldos, coas 6 carrozas, ca banda municipal, cunha charanga que andará pola rúa, en fin, un pouco o de sempre, non? Entón, eu creo que vai estar moi ben, sobre todo esperando eso polo tempo tamén. E relacionado ca cabalgata, o concelleiro Juan de la Fuente explicounos que se vai poñer en marcha un sistema novidoso para que as rúas da cidade queden perfectamente limpas, nada máis rematar o desfile. O novedoso non lo están copiando prácticamente xa en Galicia, en unas cidades importantes en todas elas, é que detrás de onde vai a última carroza, evidentemente vai a ir un camión de Urbaser con 5 aspiradores detrás dese camión, se van 2 camións de Urbaser e 5 personas, 2 brigadas, unha de 5 e outra de 5, no momento en que o camión con aspiradores para limpiar as serpentinas e todo canto os caramelos que caen e todas as cousas para que as calles queden limpas. E aínda que non eran os Reis Magos, os nenos ingresados na planta de pediatría do Hospital Clínico recibiron hoxe unha visita especial a do plantel e corpo técnico do Obradoiro. Ademais, os xogadores non chegaron cas mans baleiras, xa que estiveron repartindo varios agasallos entre os pequenos. Como xa fixeron outros clubs da cidade durante este Nadal, os xogadores e demais compoñentes do Río Natura Monbus Obradoiro levaron un pouco de alegría aos nenos e nenas que teñen que pasar estas datas ingresados no Hospital Clínico. O plantel obradoirista visitou a escola Camilo José Cela cargado con caixas cheas de agasallos, nas que non faltaban, como non podía ser de outra forma, algún que outro balón. Posteriormente fixeron un percorrido polas habitacións para poder compartir un pouco de tempo cos cativos e deixarlles un sorriso. Ademais, o equipo puido ser testemunha da ambientación que se lle dá a esta planta de pediatría do Chus para que os pequenos sintan o menos posible que están nun centro médico. A vos seguro, moitos nenos e nenas levaron hoxe unha agradable e ilusionante sorpresa, iso sí, á espera de que o domingo cheguen os Reis Magos. Pois o Obradoiro non descansa en Nadal e o sábado xoga o seu segundo partido consecutivo na casa. Visita o Multiusos de Sar o penúltimo clasificado, o Estudiantes. O adestrador Moncho Fernández pide concentración e intelixencia para sumar unha vitoria despois de 2 derrotas consecutivas. O Obradoiro acumúlaselle o traballo neste Nadal, xa que na fin de semana pasada tivo partido de Liga o venres e o domingo. 2 encontros que se saldaron con resultados negativos. Derrota na pista do último clasificado, o Valladolid, e no Multiusos de Sar fronte ao Laboral Cucha. E sen tempo para descansar, o sábado chega un novo compromiso. Moncho Fernández recoñece que lle gustaría que os xogadores tiveran algúns días de vacacións nestas datas. Hai moi buena relación entre os chicos, han organizado estupendamente, seguro que han disfrutado. Bueno, también tiene su encanto. Yo he pasado muchos años nuevos o muchos fines de año fuera de casa y bueno, pues te une más, ¿no? con la gente con la que estás y además, bueno, es pasar un rato al margen de lo profesional y yo creo que eso es bueno también. Una pena que no puedan ver a sus familiares, eso no es bueno. Yo soy de los que preferiría que hubiese vacaciones en Navidad, como ha habido toda la vida. Pero a Liga manda e isto non para, así que o equipo está concentrado no partido fronte ao Estudiantes, o penúltimo clasificado con 2 vitorias menos que o Obradoiro. Motivados tenemos que estar todos los días, porque si lo estamos tenemos opciones de competir y si no lo estamos, perdemos, ¿no? Y entonces espero que ahora, contra un histórico como Estudiantes, ¿no? Un equipo del troneo del equipo madrileño, pues espero que salgamos igual de metidos y con igual de ganas de que el primer enfrentamiento del año pues se quede en Sar, ¿no? O técnico obradoirista non poderá contar co base Iñaki Sanz, que segue a recuperarse dos seus problemas na rótula e estará apartado das convocatorias alo menos durante 2 semanas. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural.
quédanos aínda coñecer as previsións do tempo para os vindeiros días, danos conta delas Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Un novo sistema frontal moi activo chegarase mañá a Galicia deixando ceos anubrados e chuvias que estarán máis concentradas no oeste da Coruña. Cara á noite aumentarán as precipitacións en toda a comunidade. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán moderados do sudoeste. No sábado os ceos estarán moi anubrados con chuvias generalizadas máis significativas pola mañá. As temperaturas baixarán tanto as mínimas como as máximas e os ventos soprarán do oeste fortes. Pro domingo agárdanse ceos moi anubrados, pero con poucas chuvias. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán fortes do sur. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias durante toda a xornada. Os ventos soprarán moderados do sudoeste e as temperaturas baixarán. A máxima será de 13 graus e a mínima quedará en 10. No sábado os ceos estarán cubertos con chuvias especialmente intensas pola mañá. O vento será forte do sudoeste pola mañá e moderado do leste pola tarde. As temperaturas baixarán sensiblemente, sobre todo as mínimas, que serán de 6 graus. No domingo teremos ceos anubrados con chuvias débiles. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e os ventos serán do sur, moderados pola mañá e fortes pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Como sempre, grazas pola súa atención.